Comezan as obras do novo Centro de Saúde de Vilagarcía. O novo ambulatorio contará con 2 andares e máis de 50 consultas, cun investimento de máis de 19 millóns de euros. A previsión é que estea rematado dentro de 2 anos ou incluso antes. Que tal, saúdos? Esta mañá, coincidindo co arranque deses traballos, visitou a parcela da antiga comandancia o presidente da Xunta cando os conselleiros de Sanidade e Infraestructuras e o alcalde de Vilagarcía. Vémolo de contado xusto despois dos titulares. O PSOE expulsa de xeito definitivo a Antonio Camaño, o concelleiro que apoiou a moción de censura co PP en Outes, unha manobra que non contaba con autorización da formación. Conclúen que as alegacións presentadas por Camaño non desvirtúan os feitos nin contradín a súa autoría. O BNG leva a Comisión de Pesca do Parlamento de Galicia o problema de vertidos que dende o pasado mes de xaneiro afectan ao litoral da Ribeiriña, na Pobra. Unha situación que mesmo provocou en varias ocasións o peche dos bancos marisqueiros. Os nacionalistas solicitanlle á Xunta que realice accións eficaces para evitar novos vertidos na zona e garantir a recuperación integral do litoral. A Deputación de Pontevedra financiará íntegramente a humanización da Rúa Igrexa no concello de Meis. A Administración Provincial achegará preto de medio millón de euros. A vía contará con carril bici e conexión peonil, creando un circuito que vai permitir unha mobilidade segura na zona. E hoxe conmemórase o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo. E aproveitamos esta xornada para visitar as novas instalacións de Bata en Cambados. Trátase dun baixo de titularidade municipal cedido á entidade onde xa desenvolve o seu traballo. Na vila, como noutros puntos da nosa contorna, aproveitouse esta xornada para ler manifestos a prol da visibilidade deste trastorno e a inclusión das persoas que o padecen. O día 1 de maio, na parroquia vilanovesa de András, celebrarase unha nova edición da Festa da Muller Labrega, unha multitudinaria cita que terá como epicentro o campo da festa. Haberá misa, xantar de confraternidade, música e sorteos. Tamén se entregará un agasallo á veciña de máis idade da parroquia. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos co arranque desas obras do novo ambulatorio de Vilagarcía. Comezan as obras do novo Centro de Saúde de Vilagarcía. O ambulatorio contará con 2 andares e máis de 50 consultas, cun investimento de máis de 19 millóns de euros. A previsión é que estea rematado dentro de 2 anos ou incluso antes. Esta mañá, coincidindo co arranque dos traballos, visitou a parcela da antiga comandancia o presidente da Xunta canda os conselleiros de Sanidade e Infraestructuras e o alcalde de Vilagarcía. Dentro de 24 meses ou incluso antes, esta imaxe será unha realidade nesta antiga parcela da comandancia. Aquí erguerase o novo Centro de Saúde de Vilagarcía. As obras para a súa construción botaron xa a andar cunha visita do presidente da Xunta canda os conselleiros de Sanidade e Infraestructuras, o alcalde e concelleiros da Corporación Municipal. Alfonso Rueda fala dun magnífico edificio. Primeiro porque é un edificio bonito, primeiro porque, como se nos explicou, está pensando tamén no lugar en que está emprazado, polo tanto, mirar hacia a cidade, que este non só un edificio sanitario, é o primeiro, senón tamén un edificio emblemático que forme parte desta fachada marítima de Vilagarcía. Eso creo que vai conseguir tamén. O novo Centro de Saúde terá unha superficie de 8.000 metros cadrados que incluirá unha área de adultos con 17 consultas, 17 de enfermería, sala de toma de mostras, 4 salas de técnicas, 3 polivalentes, 5 de docencia, sala de illamento e consulta de traballador social. Tamén haberá unha área pediátrica con 5 consultas e 5 de enfermería, unha área da muller con 3 consultas e o novo PAC que contará con 9 espazos asistenciais. O xerente da
da área sanitaria reivindica tamén a necesidade de contar co persoal preciso. Imos apostar por ese incremento de consultas e de prestacións na nosa carteira, vamos a ter máis médicos de familia, vamos a ter máis enfermeiras tamén familiares e comunitarias, máis pediatras, imos a tratar de incrementar, a pesar das dificultades que temos ahora mismo a nivel do panorama nacional, non solamente aquí, por suposto, de contratar e de conseguir especialistas tanto en pediatría para atención primaria como médicos de familia. Na visita o alcalde asegurou que hoxe é un día importante para Vilagarcía ao culminar con esta obra a bella reivindicación dun novo centro de saúde para a cidade. Puxo en valor o bo entendemento entre administracións. Isto creo que é un exemplo de colaboración entre administracións, entre o Porto de Vilagarcía, entre o Concello de Vilagarcía, que adquiriu a parcela e demoleu a comandancia, e, por suposto, a Xunta de Galicia que vai a executar ese novo centro de saúde. Creo que é o camiño. O orzamento total deste proxecto supera os 19 millóns de euros. Bueno, seguimos falando de saúde agora do elevado índice de ocupación de camas de hospital que sigue sufrindo a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O xerente recoñece que hai doentes pendentes de conseguir cama e mesmo deixa a porta aberta a suspender algunha cirurxía. Unha situación que xa se ven arrastrando dende a semana pasada por mor das infeccións respiratorias, en especial da gripe. A día de hoy no estamos bien, estamos con enfermos que están pendientes de subir a sus camas de hospitalización, trabajando un montón por parte de los profesionales en agilizar todas las altas en lo que medida de lo posible. De momento no hemos suspendido ninguna cirugía, estamos valorando a día de hoy si tendremos que hacer alguna suspensión, sobre todo lo que es la parte de autoconcertación, es decir, las cirugías que no son programadas de lista de espera, sino aquellas que se suelen meter a mayores por las tardes, pero de momento, a día de hoy, en este momento no se ha suspendido ninguna. Ya os digo, esta mañana todavía teníamos sobre 22 enfermos pendientes de ubicar en sus respectivas camas, tenemos el 100% de la hospitalización abierta, como os decíamos ya la semana pasada, y bueno, pues seguimos un poco con la misma tónica que hablábamos, una situación poco explicable, conforme a criterios de otros años, pero que es una realidad en este momento. E seguimos aínda no ámbito sanitario porque o Partido Socialista tamén reclama a gratuidade do aparcadoiro do Gran Montecelo. Alcaldes e voceiros da formación dos concellos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reuníronse hoxe ás portas do actual hospital acompañados da súa deputada Paloma Castro e do secretario provincial pontevedrés David Regades. Acusan a Xunta de querer implantar un negocio privado paralelo con este aparcadoiro de pago. Ademais, dende o PSOE de Pontevedra xa adiantaron que instarán ao goberno local a impulsar alternativas de estacionamento gratuito. O PSOE de Pontevedra volve exixir que o aparcadoiro do Gran Montecelo sexa público e gratuito. Os socialistas recordaron que das 1.200 prazas que proxecta a Xunta de Galicia, 900 serán de pago. Rueda saiu con diferentes excusas. Primeiro dixo que ian a ser prezos asequibles. O concepto asequible non é un concepto obxectivo, non depende para quen. E despois o último dixo que ian a ser similares aos do Cunqueiro. E se temos en conta coa primeira media hora gratuita. Unha media hora gratuita todos sabemos os que asistimos a Montecelo que non dá nin para chegar o teu servizo que tes que someterte, non? E polo tanto despois o prezo incrementase ata €1 a hora, que moitas veces é inasumible. Hoxe alcaldes e voceiros da formación dos concellos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reuníronse ás portas do actual hospital, acompañados da súa deputada Paloma Castro e do secretario provincial pontevedrés David Regades. Un servicio público es la sanidad y un servicio público es el aparcamiento y la garantía del aparcamiento para todos los vecinos, vecinas que se dirigen a este hospital. Bien sean como enfermos, como enfermas, o bien sean como visitadores de esos enfermos, de esos residentes en este hospital, o bien sean como trabajadoras y trabajadores. No puede ser que un servicio público sea 100% público si no se garantiza el acceso, la accesibilidad a ese servicio público. Pola súa banda, os socialistas de Pontevedra darán un paso máis. Iván Puentes anunciou que elevarán ao vindeiro pleno unha moción que, ademais de defender que o aparcadoiro non sexa de pago, inste o goberno local a impulsar alternativas de estacionamento gratuito, como ocorreu no Concello de Vigo. Que no caso de que a Xunta sega teimando en construir un aparcamento privado de pago e a prezos abusivos, pois o Concello de Pontevedra tome tamén nota de boas prácticas e busque fórmulas para habilitar desde a iniciativa municipal prazas de aparcamento gratuitas no entorno de Montecelo.
Os socialistas demandan ademais que se reforce a liña de transporte público en autobús para optimizar a conectividade da cidade e do conxunto da área sanitaria con Montecelo. Dende a formación animan tamén a cidadanía a participar na manifestación convocada en Santiago pola plataforma SOS Sanidade Pública para demostrar a súa oposición aos plans da Xunta de Galicia. Metido xa de cheo na crónica política, a Comisión Executiva Federal do Partido Socialista resolve como definitiva a expulsión de José Antonio Camaño, edil de Outes, que decidiu abandonar o goberno tripartito con Compromiso Outes e BNG e apoiar unha moción de censura co PP sen autorización da organización. A decisión, asinada polo secretario de Organización Santos Cerdán, conclúe que as alegacións presentadas por Camaño non desvirtúan os feitos nin contradín a súa autoría. Segundo o informe do instrutor, as alegacións foron consideradas innecesarias e impertinentes, destinadas a dilatar o proceso sen achegar probas determinantes. Ademais, o documento detalla que o edil foi notificado en múltiples ocasións da apertura do expediente, tanto por burofax como por correo electrónico, polo que se descarta a súa alegación de indefensión. Contra esta resolución, Camaño poderá presentar recurso ante a Comisión Federal de Ética e Garantías do PSOE no prazo de 10 días hábiles. E o BNG leva ao Parlamento, en concreto a Comisión de Pesca, o problema de vertidos que dende o pasado mes de xaneiro afecta ao litoral da Ribeiriña, na Pobra, uns vertidos que mesmo provocaron en varias ocasións o peche de bancos marisqueiros. Os nacionalistas instan á Xunta a realizar accións eficaces para evitar novos vertidos nesa zona e garantir a recuperación integral do litoral. Que resultado extraeron das investigacións que dixeron en xaneiro que ían a levar a cabo sobre a procedencia dos vertidos e que actuacións van a levar a cabo baseadas precisamente neses resultados que entendemos que existen. Mais alá de acusar a todo o mundo e absolutamente a todas as administracións, pois queremos saber tamén que actuacións vai a levar a cabo a Xunta. Está claro que se o Estado non fixo as cousas ben, e isto tamén o quero deixar meridianamente claro aquí, se o Estado non fixo as cousas ben, se se comproba efectivamente que o Estado non fixo as cousas ben na rexeneración da zona que puxo en marcha e que rematou hai apenas un ano, dende logo o Estado ten que corrixir esa situación. E ten que corrixir xa. Pola súa banda, dende o Intecmar insistiuse en que dende un primeiro momento a actuación da Xunta neste episodio contaminante foi a correcta. Os organismos da Xunta de Galicia actuaron como creo que deben actuar. Aplicouse o Plan Cangal, aplicouse o modelizado, os técnicos tanto da Consellería de Medio Ambiente como da Consellería do Mar fixeron o seu traballo, a parcela que parece que indica é titularidade de Costas, pediuselle a Costas informe das actuacións que realizaran no ano 2022, pediuselle a Costas un plan de investigación da zona, estamos á espera de que se remitan ese plan para logo poder avaliar e pola parte de Intecmar poder continuar co control que se está a facer. A deputada nacionalista solicitou tamén información sobre a situación actual dos bancos marisqueiros ali emprazados que obrigaron o seu peche. Queremos saber cais son os níveis de hidrocarburos permitidos e cais son os que se atoparon ali precisamente para dar lugar ao peche dos bancos marisqueiros con tanta celeridade. Tamén queremos saber cando foi a última vez que se realizaron as analíticas e se a día de hoxe persiste esa situación ou se se ve algunha melloría. A situación de peche nestes tres bancos persiste e estamos á espera de novos resultados. Canto tempo vai ser? Pois dependerá dos datos. En principio aquí non estamos como no tema de biotoxinas mariñas, no que temos que ter dous resultados negativos, aquí non é o caso, pero, sí que estamos á espera de ver os resultados. Na súa comparecencia, Rosana Pérez emprazou tamén ao goberno galego a implicarse na restitución definitiva da zona, o que incluiría a compra e derrube da antiga fábrica de Adasa, unha actuación paralizada dende hai anos debido ao proceso concursal no que está inmersa a firma.
O Executivo ribeirense avanza na mellora da accesibilidade con obras en diversas parroquias. En Aguiño estáse a acometer a pavimentación da rúa Francisco Lorenzo Mariño, que inclúe ademais medidas de calmado de tráfico para incrementar a seguridade viaria. Responsables do Executivo Municipal de Ribeira visitaban esta mañá as obras que se están a acometer na rúa Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Os traballos de pavimentación, que supuxeron un investimento de 160.000 euros, avanzan a bo ritmo, polo que quedarán rematados esta semana, tan só pendentes do posterior pintado da sinalización. Unha actuación que levaba máis de 8 anos pois demandada pola propia veciñanza desta parroquia e que hoxe podemos supervisar como se están facendo eses traballos de pavimentación dunha das estradas principais desta parroquia de Aguiño e que vai ver mellorado o seu pavimento, pero tamén garantimos con esta actuación de máis de 160.000 euros pois unha accesibilidade universal para que as persoas que transcorren por esta avenida principal da parroquia pois poidan discorrer entre unha beirarrúa e outra, e ademais facémolo con medidas de calmado de tráfico, xa que todos os pasos elevados, todos os pasos de peóns van a ser elevados para garantir esa accesibilidade universal e tamén para garantir que salvamos vidas e evitamos os accidentes de tráfico. Este investimento vense sumar a unha serie de actuacións na parroquia que en total superan os 2 millóns de euros de investimento, entre elas a nova sede do Club de Remo, a reforma do conservatorio ou outras obras menores de dotación de servizos. Temos investido xa nesta parroquia de Aguiño máis de 250.000 euros en servizos básicos. Neste caso son máis de 160.000 euros na pavimentación desta rúa Francisco Lorenzo Mariño, pero tamén máis de 110.000 euros na renovación completa da rúa Curvelo en Aguiño, unha renovación que se fixo ao longo destes últimos 2 anos, onde renovamos o abastecemento de auga potable, pluviais, saneamento e tamén a pavimentación desa rúa para que todos os veciños e veciñas pois poidan desfrutar dunha rede de servizos completamente renovada. Está previsto tamén que nas próximas semanas comece a pavimentación da rúa Castelao, un proxecto herdado do anterior goberno, pero que non contaba con suficiente dotación orzamentaria para o asfaltado. Los próximos meses también la arteria paralela, que también Castelao, también se asfaltará porque en el anterior equipo de gobierno nos dejó ese proyecto, esa papeleta, pero no estaba en esa partida presupuestaria el asfaltado. Este gobierno lógicamente recogió ese guante, acabó la obra y ahora a continuación asfaltaremos también Castelao. Tamén se executará a pavimentación da rúa Praia da Ribeira e a renovación do abastecemento na rúa da Cerca. E a Deputación de Pontevedra financiará íntegramente a humanización da Rúa Igrexa no concello de Meis. A Administración Provincial achegará a intervención preto de €500.000. Farao sumando cartos procedentes de 2 plans. Por unha banda, 410.000 euros do plan extra e por outra 73.000 do plan máis provincia. Esta achega será aprobada en Xunta de Goberno este mesmo venres. Que vai estar financiada polo plan extra, un plan extra que hubo unha modificación de crédito que foi a 38 millóns de euros, o plan extra xunto cos outros plan extraordinario de deportes e o máis provincia, pois máis de 90 millóns de euros, que foi a inversión máis grande nun ano na historia da Diputación que se puxo a dispor dos concellos da provincia de Pontevedra, non? Pois a verdade é que esta última fase dentro da Praza de España, que a Rúa Igrexa era unha deuda pendente que tiña o Concello de Meis pois para deixar humanizada toda esta zona, e é certo que, pois agradecemos á Diputación pois a esa aportación que nos fan. É certo tamén que o Concello de Meis tiña os traballos feitos, aquí se fixera xa previamente, pois facía máis de 2 anos o plan de mobilidade, e esta obra tampouco lle costou nada aos veciños e veciñas de Meis, porque deriva dun proxecto que xa tiñamos maduro de facía tamén 2 anos a través do anterior plan Ágora. Os traballos de humanización desta rúa desenvolveránse entre a Praza de España e a conexión coa estrada provincial EP 9402. A vía contará neste treito con carril bici e conexión pedonil, creando un circuito para permitir unha mobilidade segura nesta contorna. O obxectivo da actuación é reducir o espazo público ocupado por vehículos ao tempo que se potencian modos alternativos de desplazamento. Tamén reducir a velocidade nas estradas que atravesan o mosteiro, xerando zonas de tráfico calmado e de convivencia con prioridade peonil. No marco das obras executaránse novas beirarrúas e plataformas, melloraranse as pavimentacións, eliminaránse os elementos situados no medio das beirarrúas como postes e soterraránse as redes de alumeado público e parte das liñas de telecomunicacións.
Bueno, vayan tomando xa nota na súa axenda. O día 1 de maio temos festa na parroquia vilanovesa de András, a festa da muller labrega. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Hoxe comemórase o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo. Aproveitamos esta xornada para visitar as novas instalacións de Bata en Cambados. Trátase dun baixo de titularidade municipal cedido á entidade onde xa desenvolve o seu traballo. Na vila, como noutros puntos da nosa contorna, aproveitouse esta xornada para ler manifestos a prol da visibilidade deste trastorno e da inclusión das persoas que o padecen. A visita era obrigada neste Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo. A Asociación Bata acaba de estrear en Cambados unha nova sede onde desenvolver a súa actividade. Está situada no local de titularidade municipal na Casa Social da Rúa Os Pazos. A entidade asinou un convenio co Concello e agora un ano que supuxo tamén a posta a punto deste espazo. Foi unha reforma conxunta onde o Concello actuou nas partes estructurais exteriores, principalmente na cuberta, e a asociación a que lle cedemos, nesta caso Bata, actuaron na parte interior. E a verdade é que estamos moi satisfeitos co traballo que fixeron adaptando este local donde agora actualmente estaba en desuso. En total investironse aquí 14.000 euros, 7.000 o Concello e outros 7.000 a asociación para ofrecer ás familias un espazo axeitado para desenvolver as súas actividades. Entendíamos que era un espacio onde íbamos a traballar cos rapaces que ten que ter a salubridade, un espacio confortable, algo que nos permita traballar de maneira a gusto e que os rapaces estean ben. Isto nace, gústame tamén destacarlo, dunha colaboración xa con Fátima Val, despois Samuel Collo Testigo. A súa sede principal está en Vilagarcía, pero aquí desenvolverán boa parte do seu traballo, pero cunha proxección que abrangue toda Galicia. Somos de ámbito provincial, aínda que, lóxicamente, temos rapaces de calquera provincia galega. Atendemos a máis de 260 familias entre todos os servicios que temos, somos máis de 60 profesionais. Bueno, hai, digamos, un volumen alto en canto a profesionais e familias, pero sobre todo eso, o foco das familias a través de toda a rede de servicios que temos é grande. Logo de visitar as instalacións na praza do Concello de Cambados, tivo lugar a lectura dun manifesto para conmemorar este Día Mundial do Autismo. Na vila sumáronse a campaña Somos Infinitos de Autismo España. O que trata de destacar esa campaña o que ten que ver ca variabilidade do autismo, é dicir, non hai unha persoa con autismo igual a outra. Trátase de que cada persoa ten as súas necesidades, os seus intereses, as súas expectativas de vida, e nós o que temos que facer como centro e lóxicamente a sociedade, adaptar todo o que poidamos para que as persoas podan disfrutar como cidadás de pleno dereito das mesmas oportunidades e dos mesmos recursos que calquera de nós. Irene, membro de Bata, foi encargada de ler o manifesto en Cambados, unha acción que tamén se repetiu hoxe noutros puntos da nosa xeografía como en Vilagarcía ou o Grove. Tamén Amicos conmemorou hoxe o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo, neste caso en Ribeira. Usuarios da entidade, alumnos de varios centros educativos participaron nos actos que se desenvolveron esta mañá no Auditorio Vello. Comenzaron coa lectura dun manifesto sinalando a importancia de dar visibilidade ás persoas con esta condición ao tempo que reivindicaron a necesidade dunha educación inclusiva e apoios extraescolares. A xornada rematou con varios xogos a modo de pasapalabra ou que e quen. Os participantes foron respondendo ás preguntas que tiñan por obxectivo derrubar os mitos sobre o autismo. E as doutoras Manuela Gago e Noelia Tarazona recolleron en Santiago os premios de investigación oncolóxica Ramiro Carregal 2025. O acto estivo presidido un ano máis polo presidente da Xunta. Nun acto celebrado no Hotel Monumento San Francisco, en Santiago, e presidido polo presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e no que tamén participou o empresario Ramiro Carregal, principal promotor destes galardóns, procedeuse á entrega dos premios de investigación oncolóxica 2025. O Premio Internacional de Investigación Oncolóxica Científica e Técnica Ramiro Carregal, dotado de 30.000 euros, recaeu este ano na doutora ribeirense Manuela Gago, grazas aos seus traballos como investigadora principal do proxecto de medicina de precisión de cribado personalizado do cancro de mama.
En canto ao Premio de Talentos Emerxentes, cunha dotación económica de 10.000 euros, foi a parar a Noelia Tarazona, oncóloga no Hospital Clínico Universitario de Valencia e investigadora do Instituto de Investigación Biomédica. Na súa intervención, o titular do Goberno galego aludiu á importancia destes premios, grazas tamén ao mecenazgo de Ramiro Carregal, que premian o traballo de investigación. Muchísimas gracias. Gracias por seguir poniendo todo esto en valor. A veces creemos que las cosas se saben, pero no tanto como pensamos, y aunque se sepan, es bueno contarlas y reconocer la labor de tantos médicos, tantos investigadores que están en la frontera de cosas que hace tiempo nos parecían imposibles y ahora estamos logrando afortunadamente. En edicións anteriores foron galardoados con estes premios investigadores da talla de Mariano Barbacid, José Baselga, Guido Kromer e Marisol Soengas, entre outros. O día 1 de maio na parroquia vilanovesa de András será sinónimo de festa. Celebrarse unha nova edición da súa Festa da Muller Labrega, unha multitudinaria cita que terá como epicentro o campo da festa. Haberá misa, xantar de confraternidade, música e sorteos. Tamén se entregará un agasallo á veciña da parroquia de máis idade. Recoñecer o traballo da muller labrega será motivo de festa en András o vindeiro 1 de maio. A parroquia vilanovesa celebra esta cita cunha programación na que non faltará detalle. ¿Qué eventos hay? Pues empieza con la misa, en honor a la mujer labrega a las 12:30. Después se entrega unos regalos a la mujer de mayor edad de la parroquia o del entorno. Y después una comida que nos van a explicar después el precio, el menú y el precio siempre está bien, pero bueno, nos lo explican ellos, y amenizado con una actuación de un grupo que non nos suena a nadie, que se llaman Los Dinámicos. A comida celebrarase nunha carpa que se instalará no campo da festa de András. Está pensada para todos os públicos con menú infantil e para os adultos. Tamén haberá monitoras para atender a cativada con diferentes xogos. Temos como novedade este ano un menú infantil, no cal temos milanesa, churrasco, criollo, patacas fritas, yogur, bica, refrescos e auga para os nenos, cun donativo de 15 euros, tamén se algún neno quere pulpo non vai haber problema, e logo para os maiores, pulpa a fartar, vai chegar para todos e vai sobrar, churrasco, criollo, patacas fritas, yogur, bica, pan, viño, auga e café, e cun donativo de 35 euros. Outro dos momentos máis agardados da xornada é a quenda de sorteos. Durante a comida venderánse rifas para participar neles. Este ano hai máis de 120 agasallos doados por empresas da zona. Moitísimas doazóns de xente, pois de empresas de conserva, de viños, bodegas, tiendas, hai de todo da zona. Hasta o ano pasado houbera cartos en efectivo, teléfonos móviles, ceas, desayunos. Pero o centro da programación é homenaxe e entrega dun agasallo á veciña de máis idade da parroquia. Dende a organización animan as familias a participar. A veces os fillas, non? Que che din, no, miña nai xa non está para eso. Están para eso e para moito máis. A verdade é que a xente encantalle, non sei un detalle de nada, pero é unha homenaxe moi bonita para eles. Entonces, se alguén quere que lle deamos unha homenaxe, pois ten que poñerse en contacto con nós e sin problema ningún, vamos, dámoslle a homenaxe encantados. No marco das propostas para a Festa da Muller Labrega, o Concello organiza unha andaina. Sairá ás 9 da mañá dende Vilanova para rematar no campo da festa de András. Máis asuntos, os afeccionados ao remo teñen esta fin de semana dúas citas na Pobra do Caramiñal. O sábado disputarase a sexta bandeira de bateis do Concello, que forma parte da Liga Galega. O domingo terá lugar a final de finais na que participarán equipos de toda Galicia. Máis de 1000 remeiros pasarán esta fin de semana pola Pobra para participar en dúas probas que forman parte da Liga Galega de Bateis. O sábado terá lugar a sexta bandeira de bateis Concello da Pobra, na que participan os clubs da zona norte de Galicia, mentres que o domingo disputarase a final con equipos de toda a comunidade. A regata de Liga pertencente ao Concello da Pobra, que sería a sexta bandeira masculina e femenina de bateis, no cal esperamos, sabemos que vai ser unha regata multitudinaria que veñen todos os clubs da zona norte de Galicia, provincia de Coruña e Lugo. E despois tamén vamos presentar a regata do domingo, que sería a final de finais, que sería o colofón á Liga, no cual xa veñen clubs da zona de norte e zona sur de Galicia,
e que se aporfa unha liga, se digo. Que se trata dunha cita imprescindible no calendario do remo galego, que vai a reunir ademais aos mellores equipos da nosa comunidade e, por tanto, unha ocasión única para poder disfrutar dos mellores remeiros e remeiras da nosa terra. Trátase da segunda edición da Liga de Bateis, coa que a Federación Galega de Remo pretende fomentar o deporte base, tanto masculino como feminino. É a segunda edición da Liga de Bateis, abordouse un pouquinho de forma nestes últimos anos. Eu penso que é algo positivo, penso que, non deixe de ser unha liga con aspectos a mellorar, dentro da Federación tamén estamos abertos a mellorar todo o que sea, é unha liga flexible, pero penso que hai que destacar que é unha liga na que compiten cerca de 1.240 deportistas, concretamente na nosa zona, na zona norte, pois 700, na zona sur, pois 540, e tamén algo a destacar é que aquí na zona norte competiron por primeira vez 12 equipos mixtos, que están compostos tanto por rapaces e rapazas, e logo tamén destacable é que chegaron a competir 64 equipos femeninos e 64 equipos masculinos. Dende a Federación destacaron ademais a garantía de éxito que supón a elección da Pobra para coller estas probas, non só polo seu excelente campo de regatas, senón tamén polo gran labor organizativo do Club de Remo Puebla. En Pontevedra inaugurouse hoxe a quinta edición do Galicia Sporttech, o maior congreso de tecnoloxía e innovación no mundo do deporte do noroeste peninsular. No seu marco tamén esta mañá presentouse a futura Business Factory Sport, a aceleradora do deporte de Galicia que verá a luz próximamente. Unha ferramenta que busca dar resposta aos retos actuais das empresas. Esta sería la quinta aceleradora que hay en Galicia, la primera aceleradora del deporte. Eso demuestra un poco la importancia que tiene el deporte dentro del... Pues, representamos aproximadamente el 3% del PIB gallego, ¿no? Y para nosotros buscamos con este tipo de iniciativas que distintas empresas, distintas startups consigan ciertas soluciones para problemas reales que tenemos las empresas de esta industria, ¿no? Significa que las empresas se identifican unos retos y se buscan empresas innovadoras, empresas startup, para que den respuestas a esos retos. Pero que sepáis que es un modelo que da muy buenos resultados. En nuestros análisis, un 95% de todas las empresas que pasan por las aceleradoras perviven. Eso significa que son empresas que trabajando con una mentorización, con una forma, con una metodología, son empresas que se consolidan con el tiempo y es la mejor manera de hacer crecer Galicia. O Galicia Sporttech está a desenvolverse na Facultade de Ciencias do Deporte do campus de Pontevedra. Durante os 2 días que dura o congreso, hoxe mañá pasarán polo evento máis de 70 relatores e 40 startups. Nesta primeira xornada presencial houbo clinics, mesas redondas, conferencias e un showroom con 20 stands de empresas que están a amosar as últimas novidades en tecnoloxía do mundo do deporte. Entre elas, unha experiencia de drone soccer, simuladores interactivos de última xeración de diversos deportes, simuladores de realidade virtual ou unha zona de fútbol performance.